Moi boas. Moi boas. Que tal? Vamos a ver, pero un momentiño que vou poñer aquí. Bueno, eu sempre pregunto o mesmo, pero supoño que será tamén a túa primeira vez por aquí, por isto do Twitch, non? Si, non ando moito por estas. O meu top está en Facebook. Está en Facebook. Sí. Esta semana, bueno, xa levo 2 anos así dando charlas en institutos sobre, bueno, o tema da presencia do galego nas redes sociais coa rapazada nova, bueno, un pouco para que coñezan o contido en galego que hai, e sempre que lles pregunto se teñen Facebook, sempre me responden que eso, no, que eso é cousa de vellos, que dos seus avós, que eles que non queren saber nada de Facebook. Sí, será verdade, non sei, pero eu non aspiro xa a máis. Bueno, e é suficiente porque xa sabes que ao final as redes sociais en canto máis te metas, máis tempo che consumen. Sí. E nada, bueno, primeiro darche a benvida e agradecerche tamén pois que podas estar nestas conversas, porque, bueno, son consciente tamén que non é estamos xa casi no Nadal e creo que xa empezades agora, iba a decir período duns días de descanso, non? Aínda que coa noticia de hoxe descanso xa deixa ter. Vas a ter pouco, sí. E tamén eu xusto comentaba hoxe en casa que digo, parece que se deu todo para esta charla, primeiro porque, bueno, polo tema do anuncio das eleccións, e en segundo lugar porque tamén un ano máis saíches por aí na televisión cantando, non, no Parlamento, que eu xa sometí aí nas preguntas que xa che vou dicir xa, eu non sei se che parece xa case cómico que che saquen máis con iso que con todo o traballo que facedes, non, nestes 4 anos. Si, é cómico, pero non é boleiro, decir, o intervir foi precisamente para chamar a atención de que aí fora está soando unha música que non nos pertence. E, sin embargo, a nosa música que, sin chauvinismo de ningún tipo, o noso acervo de música de Nadal, tanto culta como popular tradicional, é inmenso. É dicir, é posiblemente o máis rico de toda Europa. E entonces a mí pareceume onte que era o lugar indicado para, non para facer esa denuncia, sino para desexar, para que salira na prensa que temos música propia e que estamos co Jingle Bell que está moi ben para o sitio onde é, pero que nos están perfumando constantemente con esas cousas que nos fan esquecer o noso, non? O que pasa é que eu non o vin ata eu creo que foi hai 45 minutos, así. Eu vin que este ano tiveches unha contrarréplica que eu, con todos os meus respetos, eu a verdade que sentí un pouco de... bueno, non vou dicir o que, pero eu creo que resumiu moi ben un pouco que representa cada quen, igual, non? Sí, posiblemente, sí. Posiblemente, sí. Realmente é triste porque, unha vez máis, sobre todo polo... Non sei, non quero entrar nesa historia, non me parece oportuno, porque, non sei, non quero aproveitala políticamente. En todo caso, eu sí que, aínda que lóxicamente non ve o vídeo, pois, precisamente, pois, imagínome, non penso no que ti dis precisamente do que quere reivindicar con iso, pero a súa vez tamén entra un pouco, pois, de rabia, non? Que ás veces, precisamente nos medios públicos do país, teñades máis eco moitas veces con isto que eso, cando 4 anos de traballo día a día, con moitísimas iniciativas que non sempre teñen eco. Pois mira, non creo que saia nada, por exemplo, da velutina. Estivemos, é unha iniciativa que eu levei que era basicamente para facer un experimento de control remoto da velutina. Negáronse en redondo a facer ese experimento. É un experimento que costa pouco diñeiro, simplemente o que hai que facer é crear un comité asesor que xestione eso, que lle dé a peso e que, sobre todo, que o controle, que o diseñe e que saque as conclusións. Temos que experimentar porque nos come, non é que nos vaya a comer a nós solamente, sino que está reventando todo o sistema polinizador, é dicir, os insectos polinizadores, é dicir, é un perigo tremendo. Bueno, pois eso non vai salir, nin vai salir outra que levamos sobre sanidade, é dicir,
é triste, pero é que o Parlamento é un coto pechado. E é un coto pechado porque a opinión pública está completamente aferrollada, é dicir, está dirixida, e temos uns medios públicos que non reflexan nada do que acontece neste país. Claro, e con eso supoño que é frustrante tamén traballar porque é moi complexo, non? Se ti és unha persoa que tes interese político, podes te informar, pero quizáis moita xente que no seu día a día non ten tanto tempo para informarse, o que vai a recibir é sempre nunha liña moi concreta. Sí, parece que estamos ali sin facer nada, non? E hai un traballo inxente, é tremendo, supón un esforzo grande. Claro. Sobre eso falaremos logo cara ao final un pouquiño. Eu, en primeiro lugar, sí que teño unhas preguntas un pouco máis, digamos, de ámbito máis persoal, digamos, non? Eu sí que, bueno, ti naciches o 18 de xuño do 51, San Martiño de Pacios, se non me equivoco, non? En Begonte. Entón, eu quería preguntarche, pois, moi rapidamente, como era a vida naquela altura, pois, para un rapaz, bueno, para unha crianza do rural, non? A ver, para un rapaz do rural era unha vida maravillosa. É dicir, maravillosa porque o mundo era noso, a rúa era nosa. É dicir, era unha... Eu recordo que xogábamos ao fútbol cunha pelota de farrapos que facía miña mai ou calquera outra mai. Unha pelota de farrapos porque unha pelota de goma non había maneira de conseguila, pois na carretera que vai da Coruña a Madrid. Entón, cando sentía rombar o motor dun coche, sacabas as pedras que facían de portería, sentabas a beira, e un coche tal, e un topolino tal, adiós, corrías e volvías a empezalo. E ao mellor en media hora non pasaba outro coche. O que pasa é que tamén estabas influenciado pola vida dos adultos. A vida dos adultos era unha vida triste, era unha vida de silencio, era unha vida de palabras a medias, era unha vida de sumisión, e era unha vida de fame, porque había... Eu ainda teño aquí algunha cartilla de racionamento. A min xa non me tocou no 51, xa iso estaba acabando. Pero era unha vida de pan e pouco, carne pouca e caldo. Era unha vida dura, moi dura. Pero, sobre todo, era unha vida triste de sometemento. Sometemento á igrexa, a unha igrexa que era implacable. E un medo tremendo á Garda Civil, un medo tremendo a... Tremendo. Era unha vida... E nos anos 50, non deceches ti que tamén en pleno proceso de, digamos, de emigración, non? De milleiros e milleiros de galegos e galegas marchando cara ao exterior. E que non se frenou eso ainda a día de hoxe. Por parte de miña mai eran 8 irmãos, quedou solo ela en Galicia. Os outros foron para Euskadi, unha para Oviedo, e o resto para Euskadi e despois para Cataluña, e Burgos. E, bueno, era... Esa... Sí. E eu quería preguntarche xa, bueno, entrando un poquinho máis no teu traballo, non? Pero sí que quería preguntarche o alcume, porque o alcume que tes en Mini, porque hoxe, bueno, onte cando preparaba o cartel, pensei, no? Claro, dixen, eu nunca busquei por aí porque ten ese alcume, non o sei. É sinxelo, a ver, non sei, supoño que por volta dos 15 anos, 14 anos, íbamos tomar un porrón de sidra a un bar que se chamaba Truman, ali na Praza do Campo Castelo, en Lugo, estábamos estudiando. Entonces, era un porronciño de sidra, bueno. E entonces, pois, estaba na moda daquela, pois, Beatles, os brincos, toda esta historia, non? E todo Dios tiña, pois, a intención de formar un grupo. Nós decidimos montar un grupo de música, sin saber tocar guitarra, sin saber nada. Entonces, éramos 4, repartimos a historia e pedimos unha guitarra por raíces. E o nome puxémoslle The Trumans, e entonces cada un tiña o seu apodo. E a mí tocoume Mini Barbie porque era o máis novo e non tiña barba, non tiña nin asomo de barba. Logo, eso de Mini Barbie quedou Mini, como a mí non me molestaba a mí. Tanto me importaba, pois, por sempre. Logo pasou a ser mini árbitro, porque tamén foi un árbitro de baloncesto, e era o máis novo da fornada aquela. E, bueno, estas historias. E dicías, se te entendín ben, o de Mini porque non tiñas barba, entón... Era o máis novo. Entón, a partir de aí decidiches non deixar barba para levar a contraria. Non foi por eso.
A barba é unha cuestión naquela altura, levarlo pelo largo e levar barba pois era unha maneira de chantarte diante de... De identificación política. Quizás identificación política. Era simplemente era maneira de decir non a moitas cousas. Igual que falar galego, non? E igual que falalo con geada. Porque xa te decían, home, ti que estás estudiando magisterio, que és mestre, que fales, que hables el gallego, bueno, pero con geada, decías, bueno, pues geada é por isto, pasa algo. Yo non sabía, bueno, pues entérate cando fales disto, non? E, bueno, era unha maneira de opositar en oposición. Porque ti, de feito, fuche, bueno, xa fiches a docencia, non? Eu quería preguntarche eso, pois, en que, por que decidiste ser mestre, en que ano, bueno, en que ano o comezaches e que lembranzas gardas eso, non? Sobre todo, ti falas agora da geada, un pouco, pois, como era a situación do idioma nesa altura, tanto no profesorado como tamén no propio alumnado, porque xa entendendo que daquela época habería moito máis galego falante que a día de hoxe, pero tamén moita máis, non sei, pero máis represión, non? Vamos a ver, daquela, é dicir, como hoxe, a lingua era símbolo de poder, non? Entonces, utilizar o castellano era símbolo de estar nun estatus distinto, non? Entonces, a tendencia era utilizar o castellano e a que non se notase o sotaque galego. Cando eu estudiei magisterio, eu entrei en magisterio con 14 anos, con 15 anos. Éramos moi novos, era bacharelato elemental, que equivaliría hoxe ao sétimo e octavo. O clásico é, en todo caso, primeiro da ESO. E logo entrábamos en magisterio que eran 3 anos, éramos unhos rapazucos. Por suposto, de falar galego nada. Entre nós, sí, pero de falar galego nada. Oficialmente estaba prohibido, porque era síntoma de paleto, de cousa baixa, non de aldeano. Entón, tiñas que fuxir diso. Mestres ou profes que falasen galego? Pois ningún. Eu recordo que a min que me ven un profe que era bastante duro, don Amable Veiga, porque que nos daba latín en terceiro de bacharelato, e que el decía, ás veces, cando había algún examen e tal, miraba así e tal, decía, tache boa navalla que non corta o queixo. Ostras, aquilo era para nós, era como un símbolo de recoñecemento de que éramos algo, non? E despois estaba don Xesús Alonso Montero, que a min doume clase 2 ou 3 meses, sustituindo a súa muller, que falaba de Rosalía, dáballe esa volta, eu que me conquistou foron os versos de Rosalía. Ler aquilo que eu sentía falar e que eu falaba. Velo nun libro e ver que aquilo que ti vivías, que aquilo que vivía a túa xente era algo que tiña a categoría de estar dun libro, iso era maravilloso. E de aí E supoño que o galego, naquela altura, con todo, estaba moito máis presente, non? Nos cativos... Era maioritario. Foi maioritario. Eu exercín a docencia sendo galego maioritario. O que pasa é que houbo, como che decía, a lingua é un instrumento de poder e un símbolo de poder, e entonces a quen ten ese poder e vende viña da aldea, porque a maior parte dos mestres viñamos da aldea. Entonces, perder ese símbolo de poder é fodido, e non se quería. E non había, ademais, unha maneira de desclasarte cara arriba, era por medio da lingua, críase, non? Se falabas o castellano, resulta que xa eras máis rico. É mentira. Nós non sabíamos, coitados de nós, non sabíamos que en Castela tamén hai pobres e falan castellano. E con millor acento do que falábamos nós. Sí. E logo tamén, bueno, aparte de ti exerciches a docencia, en que ano empezaches? E logo tamén, quero dicir, ti levas uns anos no Parlamento Galego, pero ata non hai tanto tamén fuches mestre, pode ser? Sí, eu fui mestre hasta 2011. Desde o
Sí, no, sobre todo como notas, que cambios notabas ti, pois, dende aqueles inicios a este, por exemplo, a ese século XXI xa, non? A ver, eu fui un mestre sempre no rural. Claro. Non tuve unha escola, un curso en Lugo, sustituindo. Quixen ser sempre mestre no rural e o meu ambiente onde vivo, onde me sinto persoa, non? E ademais é o medio que entendo. E bueno, estiven en Forcarei, estiven no Viceda antes de ir a Mili, en galego falantes todos. Estiven en Forcarei, galego falantes todos. Estiven en Antas de Villa e en Taboada dando clases de música no 74, no 75, 76. Todos galego falantes. E logo viñen pa aquí, pa a escola unitaria desta parroquia onde vivo agora, de Brates, todos galego falantes. E eu din clase en galego sempre, prácticamente. Desde empecé a convencerme, porque é curioso, eu estou na OGE hasta moi tarde, pertenzo a ese fascismo daquela época do tardo franquismo, hasta que me enfrento coa escola. Entonces, na escola, o mundo é o mundo real. E ese mundo faime reconsiderar un montón de cousas. E o primeiro é a fala. Porque me vexo a min mesmo cometendo a mesma barbaridade que cometeron comigo. E véxome explicando a rapaces que non me entenden. E entonces probo, experimento. E empezo a introducir, a utilizar a lingua, que é moi difícil. Cando fuches educado noutro idioma, cando todas as referencias que tes do encerado, de tal, están noutro idioma, explicar matemáticas en galego é moi difícil. Hasta que... E sobre todo, cando te sintes que a túa fala, que lle faltan vocablos, pensas, que lle faltan palabras, que lle faltan xiros. E entonces vas buscando. Eu que non comparto as teorías reintegracionistas de Carballo Calero, estoulle moi agradecido, estarelle sempre agradecido por un libriño que tiña, Gramática Elemental, del gallego común, porque ali había vocabulario, ali había a explicación de que a nosa lingua tiña peso e tiña corpo. E entonces aí nace, eu chego despois, no 75, chego xa dando clases en galego. Cando acabo a Mili vou para Sober, e en Sober dou clases en galego xa. E, bueno, empeza a haber problemas, pero a miña xustificación, en principio, é pedagóxica. É dicir, eu teño que conectar cos meus alumnos e teño que establecer un código de comunicación. Entonces, e o código de comunicación é este. E punto. E supoño que neses 30 anos, máis ou menos, 40 anos, notas igual un cambio 37, notas unha percepción en cuanto a esa percepción que teñen do galego, pois aqueles cativos aquela altura, aos que poden ter no ano 2000, no 95, no 2010, etc. Non hai, en aqueles momentos, é dicir, é que logo co tempo vas aprendendo. É que o problema é un problema moi complexo. É dicir, non é solamente o idioma, é o orgullo de. E o orgullo de non é solamente o idioma, o orgullo de é cando ti vas ver o que lle chamaban en Sober o Palacio, que era o pazo da familia de Lemos, do que fora dirixente dunha das irmandades, non? Da última guerra irmandiña, de Don Diego de Lemos. E entonces explícaslle que ali houve un personaxe que e vas a ver o Castro e dices, non, é que aquí, é dicir, cando eles ven que a historia que estudian nos libros tamén está a súa beira, e que a súa terra foi protagonista do Neolítico, foi protagonista da cultura castrexa, do bronce, foi, e entonces eso, dices, eu non son un ninguén, eu teño todo iso. E se máis tarde, ou ao mesmo tempo, descobres que estudias os romances clásicos en castellano, pero descobres que a túa avoa cantábache un romance semellante a ese. É que, é dicir, cando vas descubrindo, dices, que aquí hai máis, aquí é distinto. Entón dices, non, hai que volver. Eu din clases en galego e a reflexión, as clases de lingua a lingua eran sobre cantigas populares que analizábamos na escola e a partir de aí, a partir de texto libre,
do sistema Freinet, pois empezabas a reflexionar sobre a túa lingua, porque unha clase de lingua é iso, é reflexión sobre a túa propia lingua. Sí. E logo tamén, bueno, non sei se exerciches tamén, bueno, primeiramente, preguntarche un pouco, pois, como empezou, non, o teu interese pola música, que logo foi desembocando, non, nun percorrido musical ao longo das seguintes décadas, pero un pouco como xurdiu eso. O interese de sempre, é dicir, a ver, miña mãe cantaba coplas de Marifé de Triana, cantaba moi ben. Marifé de Triana. Meu pai cantaba ben, pero era un trapalleiro coas letras. Cantaba gallegadas e tal. Miña avoa materna foi que me enseñou cancións de folclore, e miña avoa materna levábana ás fiadas, non para fiar, senón para cantar. E meu avó cantaba zarzuela cando se afeitaba, porque fora Garda Civil e estuvera por Madrid e por aí. E entonces eu tiña que cantar. Eu sempre fui moi tímido, pero cando me decían Pepín, chamábanme Pepín de pequeno, Pepín, ven aquí, cántanos unha canción, damos un caramelo. E entonces eu cantaba. E non tiña, para cantar non tiña vergoña. E entonces, a partir de aí, pois, bueno, cando teño unha guitarra nas maus e aprendo a tocar algo, pois, bueno, canto, punto. Sí. Logo é moi complicado despois, porque logo aparece Mato, Xesús Mato, que é unha persoa moi importante na música que eu sei e teño. Entonces, el sutilmente métenos o veneno, a droga de buscar, de rebuscar nas nosas propias raíces e de sentirnos ben coa nosa música. E danos os elementos de xuízo necesarios para valorar iso, non? E lévanos, é o primeiro que nos leva, a min é o primeiro que me leva a buscar cancións, e logo xa navegamos pola nosa propia conta. Ata hoxe, claro. E un desas primeiras experiencias que foi a de Fusión aos Ventos, eu quería preguntarche, pois, un pouco, por que, por unha parte, decidiste... A miña primeira experiencia musical é distinta. A miña primeira experiencia musical é un dúo, Los Soñadores, un dúo de música latinoamericana, con tipo Panchos, tipo tal, con Adolfo. O que pasa é que Adolfo vai a traballar para Telefónica, aproba as oposicións de Telefónica para o País Vasco, e entón eu quedo solo e poñome a cantar solo, e canto cousas de Cafrune e tal, e algunha gallegada. Encontrome con Mato nun festival que levaba un coro de rapazas e aí empeza o lío todo. O lío, non? Pero deso que cantabas previamente non tes nada grabado, non? Non. Nada. E con esa experiencia de Fusión aos Ventos, eu sí que te quería preguntar, pois, un pouco, por que decidistes crear esa formación, por unha parte, e pola outra, un pouco como ves ti, coa perspectiva de todos estes anos, como a recibiu a sociedade galega especialmente, pero, bueno, ata o período no período que ti estiveches, non? A ver, o grupo créase só. Empeza con un grupo de a min Mato, dime que necesitaba coincidimos nun festival, eu canto, creo que era Unha noite negra do trigo, entonces díceme, eu necesitaba unha voz solista para este coro, para cancións deste tipo. Eu non me meto nun coro de rapazas, eu solo estás tolo. E dice, pero entonces xuntámonos un grupo de amigos, ensállanos previamente, habitúenos un pouquiño a facer voces, e entonces integrámonos no coro. Ensayábamos sábados e domingos, e entonces que fai un grupo de rapaces, de mozotes de 18, 17, 18 anos, despois de ensayar formalmente o coro, pois cunhas guitarras, ponse a cantar cancións da época, daquela molaba moito neste pequeno mundo, e entonces empezamos con ese tipo de cancións, e é cando Mato sutilmente, ese cura sutil, que é un gran musicólogo, ten 90 tacos, e empeza a meternos o veneno de adaptar algunhas cancións. E entonces empezamos, e vamos por teleclús a cantar, e daste de conta que a xente que quere sentir as súas cancións. E despois de cantar, cando tomamos unhas labras de xamón e un pouco de empanada coa xente dese teleclube, pois a xente canta. Entonces, clacs,
pos o magnetofón e dices, que peza máis linda, mira que cantar de Sega, mira que tal. E iso recolle e móntalo con letras actuais e empezas a tomar conciencia de... Xa veñen as primeiras radicalizacións, a primeira división que sucede ao regresaremos da mili, no que decidimos cantar exclusivamente en galego. Porque é a nosa fala, porque todo isto, a maior parte de nós somos xente da aldea, e entonces hai un sentimento de clase que estamos descubrindo. É dicir, pertencemos a unha clase, e é unha clase oprimida, e oprimida non só económica e socialmente, sino lingüísticamente tamén. E ese corpo todo faiche adoptar un posicionamento reivindicativo por medio da música. E por medio da música cunha linguaxe que é a linguaxe propia musical nosa, que é o que pretendemos. Non o conseguimos sempre, pero o que pretendemos é eso. E ese é o grande éxito de Fusión. Fusión ten un éxito brutal, porque é un éxito brutal, a pesar de que se nos cerran os medios de comunicación ou a porta está medio entornada. Ten ese éxito porque o código non é solamente o código lingüístico das letras, é o código musical. E, ademais, é a conxugación de letras con contido social ou político xunto con cancións habituais. É dicir, nós cantábamos unha canción con analítica política da emigración, imagínate. Un panfleto ou un medio panfleto. E entonces a xente baixaba. Pero de repente sacabas un cantar erótico, un desafío erótico, un romance picaresco, e entonces a xente, subía. Porque ti aproveitabas para meter outra. Entón, eso é así como nós nunca levábamos un guión das cancións que íbamos a cantar. Sabíamos as que tiñamos. Entón, agora metemos esta. E ese foi o labor de Fusión. E por outro lado, foi Fusión porque lle tocou. Nese momento a sociedade, que era o que me preguntabas, creo, nese momento a sociedade estaba necesitando que salise alguén a decir temos música nosa, temos música propia, que salise alguén a decir desde un estrado, desde un escenario, a decir en galego e cantar en galego. Tocounos a nós, tiñamos a preparación necesaria e nós mesmos non fomos conscientes do que estábamos creando e do que estábamos facendo. Entón, iso foi unha bola de neve que fomos facendo a nós mesmos e fomos tirando para adiante. A xente pensaba que éramos máis listos, máis millores do que nós éramos. Nós éramos uns mozotes e mozotas de provincias que pretendíamos cantar e decir cousas. Nada máis. E como esa recepción, quero dicir, foi xeral na sociedade galega, no ámbito urbano, pero tamén, quero dicir, no propio rural, onde supoño que moitas das cancións que cantabades sonaban, e dicían, mira, isto era pois o que se cantaba, ou o que cantaba meu pai, ou o que cantaba eu, quero dicir, cando chegabades tamén, pois, o rural, tendo en conta que tamén tiña ese componente politizado, como esa recepción tamén era boa, non? Aí había no rural. En principio a linguaxe era comprendida tanto no rural como urbano, porque o urbano era recientemente rural. O urbano, a urbe estaba se enchendo de xente que fuxía do rural. O código era o mesmo, o lingüístico e o musical. Esa música que nós empezábamos a cantar, a música tradicional que nós cantábamos, era unha música que xa non estaba viva, non se estaba creando e recreando, pero sí había un recordo cercano dela. E entonces eso facía viva. Entonces ti estabas, dábanos unhas armas preciosas, porque ti estabas nun estrado cantando, botabas unha canción tradicional e entón estabas vendo a xente, estabas vendo determinada xente que estaba cantando a canda ti esa canción. Entonces, claro, ao remate, encárgate daquel que eu vou por aquel. Ibas co prestixio de estar no estrado, estuvo cantando, non, eu sei algún e tal, importalle que veña un día, veña cando queira. Entonces, xa era a maneira de recoller. E ti pensas, algo que me viu en mente agora, que, bueno, aquí, por estas conversas teñen pasado moitísimos artistas, non? E nalgúns comentaban como que
por mor desa intento, digamos, bueno, desa instrumentalización e intento de apropiación do que era o franquismo, do que eles chamaban o folclore galego, non? Cando nos anos finais dos 70, 80, houve todo este boom de estilos como o rock, o punk, toda esta escena como a movida viguesa, decían que neses ámbitos vían toda esta música tradicional con un pouco, cunha visión un pouco máis negativa, non? Froito, digamos, dese intento de apropiación que hubo do franquismo. Ti pensas que había esa visión? No, a ver, nos somos conscientes de que o franquismo crea aqueles coros e danzas de la sección femenina. Sí. Nos somos conscientes de que o franquismo crea un falso folclore, non? Un folclore estilista e un folclore que descoñece a realidade de onde ese folclore ven e que se queda simplemente nos adobios, quedase nas formas. E é un folclore quieto. E nos cantamos cancións que podían ser cancións de coro, pero están vivas. Que teñen ritmo, teñen movimento, non son ba, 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 non son bam, bara, ba, entendes, somos xente nova tamén, non? A desconfianza é que hai unha discusión tremenda nos 70, e a discusión é se a gaita é un instrumento revolucionario ou reaccionario. Hai unha discusión de se o folclore, se unha canción folclórica é revolucionaria ou é conservadora. Nós afirmamos que é revolucionaria. Hai outra xente que afirma que é conservadora. Porque cheira a aldea, cheira a bosta, e cheira a xente ignorante, burda e bruta. E é mentira. A nos cheira-nos a xente culta. A xente que soubo guardar todo un acervo histórico, toda unha identidade e unha maneira de ver o mundo, de ver o universo, unha cosmovisión que é valiosísima. E iso é o que pregonamos. E iso é o que decimos. É o que intentamos convencer. E posteriormente, bueno, a túa estadía, non, en Fuxan os Ventos nace a Kenya. Si que te quería preguntar, pois, eso, con que intención naceu esta formación? A ver, a marcha de Fuxan os Ventos é traumática, pero, bueno, eu non podo aguantar máis. A situación é, para mí, Fuxan os Ventos é unha plataforma de loita política e social. Social e política non partidaria. Nós temos moi claro que no momento en que estábamos non debíamos abandeirarnos de ningún partido político, porque pechábanos a entrada nas aldeas. E nós tiñamos prestixio, tiñamos voz, tiñamos creto no mundo rural. E era o mundo máis difícil de entrar para un cambio. Entonces, no 82, 83, eu decido marchar porque non hai maneira de que o grupo recupere e, sobre todo, utilice, xa estamos en democracia teóricamente, xa hai autonomía, xa está todo solucionado, non é certo. A loita ten que ser moito máis dura aínda, porque a capacidade de disfrazar a realidade é moito maior. E neses momentos estáse disfrazando a realidade. Ali non houve ruptura, o réxime do 78 é o que é, foi o que foi e é o que é. E, bueno, a min agora contanme milongas, ainda onte se debatiu no Parlamento unha proposición non de lei que levaba ao Partido Popular expresamente para intentar desgastar a Sánchez e desgastarnos a nós, evidentemente, sobre a Constitución, non? Entón, a Constitución foi feita, foi parida polo franquismo, polos franquistas. Digan o que digan agora. É dicir, eran os franquistas e, ademais, as espadas estaban en alto. É dicir, os militares eran o medo que mete medo. E é así, de verdade. E a proba tela en que todo Dios ainda ten medo a tocar a Constitución. Naquela época, decir a palabra república ou decir a palabra revolución era un pecado que non podías decir en público. E claro, é durísimo. Nós, desde Fuxan,
teño que eu xa non me acordaba, pasaron unha cinta, non hai moito, debe haber 3 ou 4 anos, unha cinta gravada en Ferrol, en Ferrol non, por lado de Ferrol, en Neda, ou por aí nun concerto que demos de moitísima xente, gravada cun monetofón así no alto desde o público. E hoxe os comentarios da xente o que nos decimos, e cuidado, o que nos decimos, hoxe tería tela tamén, Xa, xa. Entonces, claro, e a xente decía, ai, me cago en... Claro, e enténdesme, contos os menos. Sí. Tamén houbera unha campaña, non? Con unha frase moi clara que lembramos, non? Que era o de contra a Constitución colonial un non galego popular. O sea, eran frases moi claras e moi directas. Sí, o que pasa é que eran frases dunha minoría. Ese foi o fume. O problema era ese. Mira, desde Fuxan ti constatas unha realidade e é que estás un concerto multitudinario de moita xente. Entón, rematas o concerto e baixas, tes un momento de baixada de adrenalina, que necesitas estar calmo e tal, e veñente a felicitar, e non sei que tal. Entón, ves un matrimonio que ven con un rapaz, falando en galego moi ben, si señor, hai que defender, estate quieto, non toques aí. Dices, coño, aquí falla algo. Entendo? Aquí falla algo. E bueno, e o que íbamos, é dicir, a Kenya pretende retomar desde cero outra vez, retomar esa pelea, esa loita, nun contexto distinto, nun escenario distinto, con moitas máis dificultades, porque xa non se leva a música protesta. E bueno, e nos empezamos porque é o noso, é que nos non íbamos sacar diñeiro, nunca sacamos diñeiro da música, ningún, perdimos cartos. E coa Kenya igual, pois vamos a cantar, que é o noso. Sí. E sí que te quería preguntar neste apartado, é un pouco, supoño que vos percorristes tamén escenarios na emigración, un pouco como lembras, non, esas vivencias, porque supoño que máis naquela época que había tanta xente fora, non sei un pouco como era esa percepción dende arriba respecto, pois, se estás nun escenario no propio país, non? Bueno, é complicado. Tu podes ver chorar moita xente coa canción de Muller. Ou podes ver un público que che pide o carro de Manolo Escobar. Xa. É complicado. E o que pasa é que ves unha emigración viva, ás veces ves centros culturais e asociacións culturais con potencia, ás veces ves puro folclorismo e gastronomía, é dicir, ves desnudamente como está. Eu estuve en Suiza, onde a xente vivía, estuve encantando varias veces, con Fuxan e coa Kenya, onde a xente vivía en galpós, onde a xente vivía en 4 nunha habitación. Xa. Claro. É dicir, é moi dura. A inmigración era dura, ti vas a facer cartos, é dicir, era impactante. De todas maneiras, era a realidade que nos tiñamos que constatar e que nos tiñamos que contrastar. Sí. E, bueno, e esas contradicións que ainda hai a día de hoxe, non? Eu tamén, xente que coñezo que está a día de hoxe en Suíza, tamén, por moitas veces, para meterte ainda nas comunidades galegas que hai ali, pois tamén se ti tes unha certas inquedanzas, unhas certas ideas ou queres ir por unha liña, pois igual non se abren as portas, non? Quero dicir, non é algo que fose só de hai 40 anos, que ainda pasa na actualidade. Sí. Posiblemente porque a situación en Suiza, na emigración é a que é. E estas cousas o que van é disturbiar o fin último que tes na emigración, que é sacar diñeiro. E non podes. Sí. E logo tamén... De todas maneiras, hai xente moi activa, Sí. E a día de hoxe hai por Londres, hai por Suiza, hai por moitos sitios xente, na propia Argentina tamén sigue habendo xente moi activa, ou aquí mesmamente no Estado español, en Barcelona, Madrid, tamén hai comunidades moi activas, non? Tamén eu quería preguntarche un pouco, pois, daquela altura, eses traballos e recollida que facíades, digamos, polas aldeas, non? Un pouco como lembras eses procesos, como recibía a xente, un pouco como
Como vivíades unha época na que podemos dicir, non, que había unha sociedade galega que tal e como existiu estaba a desaparecer pouco a pouco, non? Non che sei, porque depende. Non sei, é dicir, o rural, nós acompañamos un proceso brutal de desagrarización. Claro. De cambio que non foi nin siquiera orientado. Foi un grande fracaso. De todas maneiras, acompañamos un país e unha xente rural cunha potencialidade brutal, porque estou falando dos anos 70 e moitos 80, cando a revolución do leite, este país estaba disposto a todo. E ti ves unha persoa que foi caseira, que traballou para un amo, que dou a mitade do que cosechaba, dáballe ao amo como renda. E ese tío compra, pon o lombo á madeira, polo monte, traballa, a muller traballa na casa con 2 ou 3 vacas dando leite ou facendo queixos e empezan a comprar unha finca e empezan a tirar e convértense en gandeiros que moxen con ordenador. Isto nun período de 20 anos. Entonces, moito respeto a esta xente. Acompañar ese proceso de desagrarización que non foi orientado, porque temos a antítese daqui é Irlanda. En Irlanda, gobernos de dereitas, pois non houve ningún goberno de esquerdas, gobernos de dereitas fan un proceso de reestruturación agraria e poñen o país na brecha de Europa, e poñen o país cunha produción e cunha riqueza e cun desenvolvemento rural brutal. E aquí non, por qué? Porque as clases dirixentes non creen no país. Porque este Partido Popular, esta dereita franquista que seguimos tendo, non cree no país, non cree na xente do país. E, ademais, o país, precisamente por esa transición, non consigue sair das redes caciquís. Conserva intactas as redes caciquís. Por qué? Porque é un país descreído. Se ti, que vives nunha aldea, és labrador, vives nunha aldea, e resulta que aquel que ti sabes que ten a camisa azul descolorida, pero que foi, que estuvo cobrando unha porcentaxe por arreglarse a paja de Cáritas ou por arreglarse non sei que, e agora de repente ven e dice, che, aquí temos democracia, aquí acabouse a historia, agora hai que votar, somos libres. E ti dices, de que me contas? Que me contas? Se eu sei todo o que pasou. E entonces este descreimento, o non librarte desas redes caciquís, o ter que seguir encargando a un amigo, un pescador, ou ir ti coa rede ao río a sacar 2 ou 3 kilos de troitas para levarlle ao médico para que te atenda medianamente ben, para levarlle a non sei quen, eso sigue pesando, e políticamente non somos libres. E aínda máis, que eso non tuveron valor, ningún xornalista tuvo valor. E isto teño que dicilo, e direino sempre moi claro e moi alto. Ningún xornalista tivo valor a todos os procesos electorais aos que asistimos hasta hai moi pouco, a ir nun autobús e ver como se cambiaban os sobres e as papeletas. E ver como se obligaba e como se convencía, entre comiñas, a votar por determinadas forzas. Isto que hai que dicilo moi alto, hoxe non se pode dicir porque xa está aí o antigo dominio, non? Dicindo esas cousas. Eu dixenllo onde, precisamente despois de que chufara un diputado do Partido Popular nunha intervención anterior, chufou o que lle dou a gana de que nós ganamos, nós temos a vontade popular. Este pandeiro, aprendi unha copla desde moi noviño. Este pandeiro que toco por moito que repinique, non teñas medo que rache, que é de coiro de cacique, dixe, pero émolo rachar, émolo rachar, e non tardando moito, ese coiro racha. E entendeu perfectamente. O problema deste país resúmese neso, é un país con unha potencialidade brutal, pero brutal. Nestes momentos temos 700.000 hectáreas sin cultivar, aptas para cultivo, e estamos traendo da Ucraína 3,5 millóns de toneladas de grau para alimentar os nosos animais. Isto é unha barbaridade, isto é un suicidio. E isto está alimentado
Claro, xa non falemos do eólico, non falemos da minería. O problema deste país é salir do caciquismo, salir desa historia, entendes? Sí, e sobre iso sí que te quería preguntar, porque sabes que hai ese pensamento de que por unha parte hai quen di que o pobo galego que é un pobo manso, conformista, que non protesta, e logo hai quen pensa o contrario que é un pobo que sabe de moi atrás pelexa da cara, por exemplo, agora na cuestión, mesmamente no tema dos eólicos, que está sendo mesmamente referente no propio Estado español en canto a movilización, a loita, tamén moitísimos outros ámbitos, no laboral tamén, aquí hubo movilizacións neste país que en proporción aos habitantes eran das máis grandes de toda Europa, falamos de Europa, non? Eu lembro no 2012 unha manifestación en Vigo pola folga xeral, que se sumamos as manifestacións de todos os sindicatos que se movilizaron ese día, foi en Vigo, había casi máis xente do que poboación tiña a propia cidade. Entón, quero dicir, quizáis non é tan certo de que sexamos un pobo manso, non? O que pasa que, a ver, como te explico, non é fácil, Somos un pobo antigo, un pobo cheo de sabiduría e un pobo descrido. Descrito, entre outras cousas, por ese caciquismo, por esa horma do zapato que ven desde moi longe. A ver, a barbarie da guerra civil, que foi un xenocidio aquí, porque aquí non houbo guerra, aquí houbo represión exclusivamente. Xa tuveron precedente coas carlistadas, que foron a represión igual. E algunha xente tiña memoria, porque eu cando me metín a rebuscar, xente contoume cousas de antes, con palabras de seu avó. Sí. Non é un pobo manso, é un pobo práctico. É un pobo práctico. E é un pobo que está habituado a pasar traballos. E é un pobo cunha potencia de traballo brutal. Solamente necesita que alguén lle diga que hai posibilidades reales e que lle dé a confianza suficiente en si mesmo como para tirar para diante. Ese é o grande reto. É o grande reto deste país. Preguntareiche agora sobre xa no último bloque sobre o tema das eleccións. Sí que che preguntar un par de cousas, non? Para rematar tamén este bloque da música, non? Eu, que é un vídeo que vira aí, creo que hai 2, 3, 4 anos, non? Que está subido en YouTube, que creo que se chama Galicia Cantoneno, na que saíades un grupiño cantando polo Cebreiro, os Reixes e tal. A parte a mí sorprendeume, non? Porque, quero dicir, eso a día de hoxe é un tesouro antropolóxico, porque o Cebreiro a día de hoxe, bueno, pois é un... pode ser unha especie de parque xa temático do turismo respecto ao que foi naquela altura, non? Entón, eu quería preguntarse, eso, que facíades naquela época ali e como era aquel Cebreiro que a día de hoxe xa non existe? A ver, ese vídeo dá conta dun atentado que se fixo co poblado do Cebreiro. Aí houve un atentado brutal. Ben, dito isto, ese vídeo nós facemos, unha das cousas que facemos é recuperar folclore de Nadal e xuntalo nun espectáculo que se chama Galicia Cantonero, que empeza sendo un concerto de panxoliñas e cantares de reis e que acaba sendo unha obra de teatro, digamos, un musical. Ese musical, pois, desde Radio Televisión Española en Galicia, ofrécesenos facer unha grabación do espectáculo, pero en vivo. En vez de nun escenario, facelo en vivo no Cebreiro. E é iso. Ese vídeo foi rescatado, estaba, bueno, un pouco deteriorado, pero rescatouse, e, como ti dis, é un documento. Porque semella a vestimenta, non estamos disfrazados. Era unha vestimenta que aínda existía, nós non a usábamos, pero aínda existía. As danzas son danzas naturais, non son danzas coreografiadas tipo sección femenina. O espírito é de xente nova. Nótasenos moito que os que facemos de vellos non somos vellos. Pero, e o resultado, é dicir, ese espectáculo éramos 32, 34
rapazas e rapaces metidos nun autobús durante 20 días, queimábamos as nosas vacacións de un sitio a outro, dando esa boa nova, mostrando como era o Nadal, como teria sido o Nadal 80 ou 90 ou 100 anos atrás. Sí. Claro, eu o cantar que cantei outro día, onte, é un cantar popular de corte culto, que volveu, é dicir, que baixou a xente, non baixou, regresou a xente, e que aprendín que cantábamos nese espectáculo. E, bueno, é unha delicia, eu son un ateo convencido, namorado do folclore de Nadal. Que alguén di que é unha contradición, non, mira, é dicir, eu non invento, nin escollo a identidade que teño, a identidade da cultura galega. Eu non posúo a cultura galega, é ela quen me posúe a min. E entón teño que renderme diante deso. Logo podo ir a misa ou non, pero iso é outra historia. Sí. E nestas décadas, un pouco, ti como ves a situación da música en galego? Pensas que foi a máis? Hai quen di que agora mesmo está no seu mellor momento, outra xente que di, no, bueno, agora vivimos un boom que xa hubo nos 90, que hubo no final dos 70, non? Non sei como ves ti a situación. Non sei porque, a ver, non teño luces para, nin teño información, non escoito moita música actual. Pero, bueno, conozo oín as Tanxugueiras e é unha proposta que me parece moi interesante, moi cuidada e moi ben feita. Vinas aquí na Feira do Queixo en Arzúa, pareceu un espectáculo moi bon. Conozo non, escoitei a de Vacas e parece unha oferta sensacional. Dicir, conozo a Berlai e parece unha outra oferta que está nas antípodas posiblemente, pero pareceme moi boa. Decir que este país é un país de músicos non é decir ningunha barbaridade. Decir que este país non dá mantido tanto músico como ten. E que somos unha potencia musical é unha certeza. Pero o mesmo que lle pasa ao rural que falábamos antes, non temos unha administración, nin temos directrices políticas, culturais, que valoricen, non digo que subvencionen nada, que non lle toquen, é dicir, a cultura non se debe subvencionar, pero hai que crear canles e hai que tomar medidas para que esa cultura non avasalle a ninguén, pero que vaya collendo presencia pouco a pouco hasta que domine o panorama, que é o seu sitio natural. Igual que a lingua. A lingua non ten por que avasallar a ninguén, pero a lingua, lóxicamente, naturalmente, ten que ser recoñecida pola xente que debe posuíla. E a ser recoñecida, pasará a ser algo normal. Este é o meu planteamento. Non teño información. Hai tempo que perdín esa información. E, bueno, que aparte de... Hai tempo que non teño 40 anos. Sí. E diste que non precisa ser subvencionada e, ademais, que con máis visibilidade e que non precisaría. Recentemente, este sábado, as Tanxugueiras, xunto con outras bandas colaboradoras, meteron máis de 10.000 persoas no Coliseo en Coruña nun concerto de... Claro, pois 15.000 nun concerto de pago na Coruña, despois é que estiveran todo o verán tocando de balde por diversas vilas e cidades do país, non? Entón, quero dicir, hai unha potencialidade aí, evidente. O que pasa é que faltan circuitos. E falta, ademais, desterraremos ese pailanismo. Eu chamo de pailanismo, non é pexorativo no sentido que ten. O pailanismo é mirar máis ao de fora que ao da casa, non? Xa. E valorar máis. Ou valorar o teu cando valoran o xe fora, non? Que tamén pasa. Ese foi unha das cousas que desde Fuxen e desde a Kenya sempre nos chocou moito. É dicir, o grande valor que lle daban a nosa música cando salías cantar a, non sei, a Cataluña, a Bretaña, non sei. Dicir, que bon... Bueno, non sei. Sí. Pois sí. Xa entrando, bueno, no último bloque, nas últimas preguntas, ti tamén és deputado no Parlamento Galego polo BNG, entón queria preguntarche un poquinho, pois, como ves
a evolución do nacionalismo galego nestas últimas décadas, en líneas xerais, xa non só no ámbito electoral, que tamén, pero senón a nivel social, non? Un pouco, pois, a túa visión persoal de entre os 70 e os 80 ata a actualidade, como ves a situación? A ver, eu son nacionalista desde hai moito tempo. Desde o 98 ou 2000, formei parte das listas de aquí no Concello de Boimar. Cheguei a ser alcalde 2 meses e 2 días, votáronme por esa moción de censura. Era molesto e tuveron que pagarlle ben pasta a un tipo, a un impresentable. Xa. E como vexo o nacionalismo hoxe? Pois vexo un nacionalismo plural, vexo un nacionalismo unido, un nacionalismo onde se vai desde o independentismo hasta un galeguismo pro-soberanista, pero normaliño, pero con unhas ansias. Eu vexo un partido, vou dicir algo que igual os meus compañeros me poden recriminar, pero é o que penso. Eu vexo un partido que chegará un momento en que se partirá en varios partidos cando este país seña normal. Sí. Vexo unha gran familia que ten ansias de facer deste país, de darlle a oportunidade a este país a ser máis seu, pero sobre todo a medrar, a aproveitar as súas potencialidades, pero aproveitalas en conxunto. E explícome. É certo que temos potencia eólica, é certo que temos recursos mineiros, é certo que temos recursos agrícolas a punta esgalla, pero tamén é certo que todos eses recursos hai que xestionalos con tranquilidade e en beneficio das maiorías sociales, non en beneficio de 4 lambos, que é o que están pretendendo. Claro. Entonces, ese é o nacionalismo, esa é a grande apetencia do nacionalismo. E aí estamos. Que será? Temos a sorte de que temos un sorriso de muller e unha cabeciña moi ben preparada e moi ben amueblada, capaz de aglutinar eso nestes momentos. E dentro estamos tranquilos, serenos, animosos e con moi bon rollo, que é importante. E ademais, hoxe... Sí. E ademais hoxe cunha nova que, bueno, vos xa vos temíades, lóxicamente, que é a da convocatoria de eleccións para febreiro, de 2024, xusto aí no período de entroido, non? Que hai quen di que se adianta polas súas propias inseguridades, non? Pero que perspectivas tedes perante un posible cambio de goberno, non? Despois de 12, pois xa van 14 anos de goberno. É difícil, é dicir, o adversario é moi potente. Hai unha ventaxe que ten o ciclo concluído, non pode ofrecer nada. Nestes momentos non pode ofrecer nada, nin novo nin vello. Non está en condicións de ofrecer nada a este país. E este país está necesitando un cambio e está con ganas de cambio. Eu sei que está con ganas de cambio, nótalo. Ahora, se se vai facer ou non o sei. Non o sei. Non sei, nunca acertei en ningún pronóstico político e, por lo tanto, non me vou aventurar. O que si sei é que teño fe que vamos facer todo o posible para manter a cordura e a serenidade nunha campaña que vai ser moi dura e que vanse utilizar moitas armas sucias. Nos vamos tentar falarlle ao país tranquilamente, falarlle do que queremos, de todo isto que te estuve explicando, de sentirnos ben, de mirar para nós mesmos e sentirnos ben e satisfeitos, porque temos un gran país, temos moitas posibilidades e só necesitamos decidirnos a camiñar xuntos. Señas de ideoloxía que señas, é dicir, no proxecto do BNG nestes momentos cabe calquera que teña ansias de mellorar o país, pero de melloralo en conxunto. E pensas que
corremos o perigo de que estas eleccións, esta campaña electoral, que se españolice no sentido de que os debates que hai no Congreso dos Deputados, na prensa española, entren na propia campaña electoral. Quero dicir, todo o tema que falan, pois, a amnistía, bueno, todas estas cuestións, que eso é eso que monopolice e esas figuras vidas en Madrid monopolicen, non, a campaña electoral. Van a intentar porque o grande enemigo para eles somos nós. Van a intentar e van... O que pasa é que eu creo que a xente xa está farta de tantos tópicos, está farta de tantos, como din agora, tantos mantras. É dicir, a amnistía, a min que me conten o da amnistía, eu vivín a amnistía pre-constitucional, que foi a condición que puxeron os que tiñan as mãos manchadas de sangre, os que levaban reprimindo, torturando a xente de esquerda e a xente aperturista deste país durante moito tempo. Aquela non lles mancou. E conseguiron facerse un partido tranquilo e demócrata. Miren, xa está ben, é dicir, eu non vou entrar nese xogo. É dicir, a amnistía, pois, bueno, pois haberá que debatila políticamente e haberá que tratala con serenidade. O que non se pode crispar, a política non se pode crispar. Non se debe crispar, porque entonces a xente do común fártase e deixa de creer en que é posible algo, que é o que algúns pretenden. Hoxe decían en redes tamén que precisamente que ti conseguiches no Parlamento Galego que todas as forzas políticas que ali presentes aplaudiran a túa intervención e que era tamén como un xesto de baixar un pouco o ton toda esta crispación a nivel político aquí no propio país tamén. A intención foi esa. A intención é que a política non é un enfrentamento a morte entre dúas persoas ou entre 2 ou 3 grupos, non. A política é un debate que pode ser vehemente, pode ser agrio, pode ser hasta violento na dialéctica, pero iso non impide a que teñamos que vivir e compartir a política. E onte foi moi tensionado, moito. Eu escollín e falei co presidente do Parlamento nuns pinchos que tuvemos a mediodía e dixenlle quería facer isto, dixo sin problemas. Despois quedou a vicepresidenta e, bueno, e foi con ese ánimo de desexarlle as boas festas a todo o mundo, poñendo esa condición de que temos que reparar que temos unha música tal e cual, punto. Sí. E é necesario, eu creo que é necesario, porque o resto levache a odiar a política, a salir con mal corpo, e non, a política non pode ser eso. Non pode ser eso. A política teñen que ser solucións. E nestas cuestións que ti tocas tamén pode haber quen che diga, bueno, Mini, o que dis ti é certo, pero na práctica quizáis algo estades non a facer mal para que gañe sistemáticamente o PP, que podedes mellorar para poder mudar as cousas, non? Porque haberá quen che poida decir, pois igual a oposición ten que mellorar algo para poder doblegar o partido que está gobernando, non? A oposición non pode mellorar nada se non ten voz. Claro. E se a voz está aferrollada ou está censurada, pois pouco pode facer. A oposición facemos o que podemos polas canles que podemos, é dicir, por medio da rúa, por medio das redes, por medio da prensa, o pouquiño que se nos dá, pouco máis. Sí. Eso temos a forza, o vis a vis, é dicir, a presencia nos conflictos, a presencia nos problemas, a búsqueda de solucións. Nós non levamos ao Parlamento nada que nos inventemos. É algo que nós vamos ali, pisamos esa lama, pisamos ese sitio e falamos coa xente. E é a xente quen nos traslada os posibles. E iso levámoslo ao Parlamento. Sí. E se en febreiro houvese un cambio de goberno e o BNG entrase na Xunta, cal che gustaría a ti? Falo xa a nivel persoal, non a nivel, pois, o que deba facer o BNG, cal che gustaría a ti que fose a primeira medida? Que tema pensas que se debería de tocar tan pronto entrar no goberno? Tranquilizar o país. Serenidade, porque, mira, o labor dun goberno, en principio, é sentarse e mirar que se fai. Eu é algo que digo sempre cando Alfredo Suárez Canal colleu a dirección da Consellería de Medio Rural
naquel bipartito do 2004. Sí, 2004, 2008. O que fixeron o equipo del foi coller o país así, a agricultura e a gandeiría así, e dicir que facemos. E empezar a buscar solucións. Eran técnicos, había xente técnica. E empezar a aplicar solucións. Eso non se aplica en 15 días, nin nun ano, nin en 2. E en 4 malamente. O que se desfixo agora en 14 anos non se recupera en 4. Claro. E hai xente que ten moita presa. E, sobre todo, hai que dialogar co país. E hai que prepararse porque non é o programa que o Bloque leve. É o programa que o Bloque leva e que ten que consensuar. E que ten que debatir coa sociedade. Porque non é unhas eleccións en que ganes por maioría absoluta non che dá carta blanca para entrar a saco nun país. Eu podo estar en contra das plantacións de eucalipto. Pero o que non se pode entrar é como motosserra a cortar eucaliptos. Hai que dar alternativa a ese cultivo. E alternativa rentable. O que non podes cometer é unha barbaridade. E telo que facer, además, en tempo de monte, que son ciclos de 15, 20 ou 30 anos, dependendo da especie. É dicir, o que hai que ser é sensatos. E nós temos xente sensata como para facer esas políticas. Son políticas de diálogo. Sí. E falas ti de calmar, non? Unha das primeiras cousas, pero, claro, eu boto a vista atrás naquel período de bipartito, a campaña electoral de 2009 foi moi dura. Xa non falo a nivel político, senón en cuanto a instrumentalización da vida persoal da xente. Bueno, foi unha campaña moi dura que mostra que igual vai ser moi complicado que calmedes as cousas, non? Digo porque entedes en frente. Pero hai que facelo. Aquela campaña foi moi dura porque, ademais, foi unha campaña a vida ou morte, porque sabían o que se xugaban. Estabanse xugando a permanencia do nacionalismo na Xunta de Galicia por ciclos máis longos e máis continuados. Entón, eso había que reventalo. Reventouse hasta con panfletos. Sí. Utilizáronse todo tipo de métodos sutiles, ademais, moi sutiles e moi cabros, iba a decir, e é certo. Sí. Ahora, é que realmente nós estamos xugando cos intereses, é dicir, nos poñemos os intereses da xente diante, pero hai outros que poñen intereses personais e de corporacións. E son intereses económicos moi potentes. E aí hai que xugar políticamente. E hai que ter sempre o país diante, o país encima da mesa e razonar con ele. Sí. E xa para rematar, quero facerche dúas preguntas. Unha é un desexo, pero antes de eso, preguntarche un pouco, pois, ti que fuches unha persoa que traballaches moi activamente na memoria histórica, non? Un pouco como ves ese campo e o que queda por facer, non? Esa sería a primeira pregunta. E a segunda, un desexo para o ano 2024. A ver, a primeira é cuestión de xustiza. Non se trata de reverdecer ningún tipo de feridas. O razonamento que eu utilicei no 2005 cando en Boimorto se debatiu unha moción que presentou o BNG sobre a memoria histórica. Aquí houve 11 paseados. Foi que tiñamos 11 veciños tirados no monte, fora daqui, e que tiñamos que traelos para a casa. Ese foi o principio de discusión. E a partir de aí, por unanimidade, a Corporación Municipal de Boimorto adoptou o acordo de poñerse a disposición das familias e que as familias dixesen o que querían, desde recuperar os corpos hasta deixalos ali. Entón, despois, empezouse un traballo que durou casi un ano de ir informando as familias do que se iba investigando, de como foran as cousas e tal. Publicouse un libro, fixose unha homenaxe, solamente pudemos sacar 3, sacámonos e non pasou nada. Non houve ningún tipo de revanxa, de recriminación, de nada. Simplemente saliu á luz e houve unha xente, cando trouxemos os 3, cando identificamos os 3 que saliron dunha fosa,
un deles foi a descansar coa súa muller, non? No cementerio parroquial. Entonces, a familia dixo, xa cumprimos o desexo de mamá. E isto é así, non é máis. Logo, cada un sacará as súas conclusións de que foi aquel período, do que foi a represión de todo eso, pero eso son conclusións que van insertas. Para min, o que máis me preocupa e me corroe e me magoa é que por ese silencio que impuxo a lei de punto final, a amnistía preconstitucional, por ese réxime de silencio do 78, que aínda padecemos, por esa cuestión, nós non puidemos aloumiñar os que levaron tanta hostia durante tanto tempo de franquismo e que se nos morreron sin que nós recoñeceramos as súas ideas e o que eles pretendían, e sin que nós lle sacáramos casi á forza porque se negaban a decir como foi, como viviran aquel período. A min iso é o que me doe, que non puiden falar de ti a ti cunha xente que tiña necesidade de falar e eu tiña necesidade de alumiñar. E iso perdeuse, porque esa xente morreu. E en canto ao desexo do 24, pois eu desexo que este país tome rumbo e que con serenidade vote e se embarque nun proxecto novo, nunha alternativa nova que é unha alternativa lóxica. Non se sale da lóxica para nada. É unha alternativa lóxica que levamos pensando, debatindo durante moito tempo e que para que estamos preparados. Eu quero creer que este país vai dar un cambio. E ese cambio vai ser para ben. E vai ser para ben dentro da razón. E a razón é que somos donos do vento, somos donos da auga, somos donos da nosa vida, somos os posuidores desta terra e temos dereito a labrala, a aproveitala en beneficio común. Recuperar a palabra ben común é complicado, pero hai que facerlo. Sí, totalmente de acordo. E se se dá ese cambio, falamos o ano que ven, pero realmente non son 2 meses, menos, 2 meses. Non é nada. Ainda que vai haber un cambio de ano, pero non é nada. E nada, xa, vamos a rematar. Así que preguntan por aquí, din que, aquí un home que ten un sobrinho de 9-10 anos, eu creo que quere que lle fagas de Papá Noel, como se di, non? Porque di se lle recomendas algo que lle poida regalar agora en Nadal a un cativo de 9-10 anos. Non teño nin idea. Que non lle regale un telemóvil. Un teléfono móvil. Por favor, que lle regale algo ingenioso, algo que lle excite a imaginación, porque moitas veces dáse o paradoxo de facer un regalo costoso dun xoguete que fai maravillas e logo o rapaz xoga coa caixa. Porque a caixa é a que lle estimula a imaginación e a que lle permite soñar. E tamén comentan por aquí, por outro lado, se valoras continuar na política institucional ou xa din por aquí retirarte a dedicarlle máis tempo a túa horta. Sí, se podo, se me deixan e espero que me deixen, sí, o meu ciclo está cumplido. Eu xa non, teño cada vez máis dificultade para atopar as palabras precisas. Necesito escribir os discursos, estas cousas, e hai unha xente nova que está petando a porta estupenda e hai que darlle paso. Eu xa cumprín, creo que xa cumprín. De todas maneiras, estou ás ordes do que a organización me diga, pero se podo raerme, como se di aquí en Boimorto, se podo escapar, sabes como fan os cas cando se sinten amenazados polos rapaces que montan da cabalo deles, que lles tiran tal, que meten o rabo entre as pernas e ráense a modiño. Pois se podo raerme. Pero, de todas maneiras, estou á disposición da lo que se decide.
Sí. Pois, bueno, con isto vamos a deixalo aquí, que levamos un poquinho máis unha hora. Nada, agradecerte pois que, bueno, pois terte nestas conversas e agradecerte que dedicaras esta hora a estar aquí, como digo, xa, pois, nuns días no que xa estamos entrando de cheo no Nadal. Desexarte tamén, pois, sorte no que veña por diante, sexa, bueno, pois como candidato ou non, pero que supoño que seguro que seguirás aí presente, non, no activismo político que existe fora do que é o mundo tamén parlamentar, non? Como digo, darche as grazas e, bueno, tamén desexarte un bo Nadal e un bo ano 2024. Desde a horta podo facer activismo político tamén. Non, de verdade foi moi agradable a conversa, sentíme moi cómodo e é un placer estar conversando contigo e sobre todo destes temas que me gusta falar así tranquilamente, de maneira nada técnica nin nada apretada, solto. Un placer, de verdade. Igualmente, nada, deixoche marchar, eu vou a continuar 5 minutiños máis, pero deixoche xa ir cear. E nada, darche as grazas novamente. Gracias a vos, un placer. Graciñas, chao.